O delegado da Xunta en Pontevedra, José Manuel Cores Tourís, desprazouse este mércores ata Bandeira para clausurar o obradoiro Ponte na Pedra 1, que ao longo dos últimos meses formou a 25 alumnos, a maioría delas mulleres. Creo que aquí se fixo unha labor importante, unha labor, como decía a alcaldesa, de formación, donde, bueno, eu creo que aí vos formastes e aquí quero aproveitar para felicitar ao equipo directivo, ao director, tutor, todo o personal docente, personal de apoio, todos que colaborastes aquí xunto cos 25 alumnos, que en total superan a 70. A Xunta investiu neste obradoiro máis de 525.000 euros, un obradoiro que se centrou na restauración do muíño de Cobián e do seu entorno na parroquia de Rellas. A alcaldesa agradeceu o traballo do equipo directivo e expresou o seu desexo de que os 25 alumnos que se formaron poidan insertarse no mundo laboral máis cedo ca tarde. A súa disposición puxo o servizo da Axenda de Desenvolvemento Local do Concello. O acto rematou coa entrega dos diplomas aos alumnos.